O PP sitúase como a forza máis votada neste 18F nas comarcas do Salnés e de Caldas. Os populares foron a primeira opción en todos os concellos da zona, agás en 2. A comarca pois demostrou o apoio ao traballo feito polo Partido Popular durante estes anos, entón non podemos estar máis que agradecidos e con esta ilusión de poder seguir traballando pola comarca. En Vilagarcía o PP medrou 4 décimas, acadando 44,1% dos apoios fronte un BNG que sobe máis de 10 puntos e un PSOE que se desploma máis dun 7%. Os populares vilagarciáns tamén fan unha lectura en clave local destes resultados. Eu creo que tamén sirve como castigo para que o Partido Socialista está moi lonxe e moi alexado da cidadanía, non escoita o que realmente precisa e simplemente están na súa burbulla. Pensábamos que co resultado municipal ian saber pois asimilar ese resultado, iban saber que a cidadanía pedía un cambio, pedía pois máis cercanía pola parte do goberno, e non o estamos vendo. O BNG subiu en todos os municipios, nesta zona foi primeira forza en 2 no Grove e en Catoira, e prácticamente empatou co PP na Illa da Arousa. No municipio insular queda como segunda opción por un feixe de votos, posición que ocupa tamén no resto de concellos. Concellos como Grove e Catoira fomos primeira forza política, Vilagarcía, o que é o concello tamén, unha subida moi importante xunto coa illa, polo tanto, houve, non sei, creo que 7.000 votos máis que hai 4 anos, e creo que é un recoñecemento ao labor do BNG e unha forza pois que está claramente a alza. O BNG é primeira forza en 13 concellos de Galicia, no caso de Catoira o bloque disparase por riba do PP. Quedamos a casi 6 puntos da segunda forza política, que é o Partido Popular. Experimentamos un crecemento moi importante e convertímonos co 44%, máis do 44% na primeira forza. É a primeira vez na historia que pasa isto nunhas eleccións de ámbito galego. Xoan Castaño tamén interpreta estes resultados en clave local, ademais di que o BNG debe estar hoxe satisfeito polo traballo feito e polo resultado conseguido. Estamos contentos porque nós cumplimos coas nosas expectativas. En todo caso, non fomos quen porque outras forzas non foron capaces de manter o seu electorado ou de ter uns resultados axeitados, pero que está claro que un debe ser responsable e responsabilízase do seu traballo, e o BNG non se pode poñer ni unha soa tacha, todo o contrario. O PSOE, entre tanto, sitúase como a terceira forza en todos os concellos ante o seu retroceso. A comarca do Salnés queda sen o seu representante no Parlamento, Julio Torrado, deputado dende o ano 2016. A min gustaríame que estivera, porque é bo que Vilagarcía pois teña e a comarca representación doble, independentemente de que sea de diferente partido. O resto de forzas tiveron un apoio moi reducido nestas comarcas. Por ter algunha referencia, Sumar conseguiu 500 votos en Vilagarcía, o 2,5% dos apoios sendo cuarta forza. A formación de Yolanda Díaz foi tamén a cuarta opción para os cambadeses co 2,1% dos votos. Tamén é cuarta forza Vox en Vilanova ou Sanxenxo, por diante de Sumar, co 2,3% dos votos. Os da Abascal tamén son cuarta forza en Meaño, co 2,5% dos apoios.